Moi boas, como estamos? Alédame moitísimo saudarvos de novo dende aquí, dende a Debate no Eirado, en concreto dende Tambre Golf, aquí no Concello de Oroso. Como en todos os programas, estou maravillosamente acompañada, e se vos parece, vanse presentar. Comezamos por aquí. Eu son Martín, son daqui do Concello de Oroso e xogo ao tenis de mesa. Veño falar do deporte aquí no Concello de Oroso. Eu son Sofía e fago patinaxe artística en Sigüeiro. Eu son Alba e fago uñas aquí en Sigüeiro. Eu son Miguel e represento unha asociación cultural de música tradicional, tamén veño falar un pouco das asociacións e da actividade cultural no Concello. Pois agora xa coñecedes a quen me acompaña, pero quero que coñezades antes de nada este Concello, Oroso. O Concello de Oroso é a nosa parada de hoxe. Pertence á comarca de Ordes e conta con preto de 8.000 habitantes, por non falar dos visitantes que recibe a diario grazas ao Camiño Inglés. Situado a escasos minutos de Santiago de Compostela, conta con diversas rutas de sendeirismo, patrimonio e paraxes naturais tan fermosos como esta área recreativa chamada Illa do Refuxio. E máis aló dos lugares maravillosos cos que conta a vila, tamén debemos destacar as súas festividades, pois ateigan este municipio de visitantes. A raíña das troulas deste lugar é, sen dúbida, a festa da troita, pero é que hai moitísimas máis. Mais a esencia de Oroso reside na súa xente. Unha comunidade dinámica e chea de amor pola súa vila. Eu xa teño ganas de coñecer aos veciños que me acompañarán hoxe. E vos? Pois xa vistes que fermoso é este concello, esta vila que nos acolle hoxe, e imos comezar cas preguntas. Ao comezo dicíamos que entre nós atópase unha emprendedora, Alba. Entón eu quero que nos conte xa máis profundamente a que te dedicas, como foron eses comezos. Pois empecé a estudar estética, logo empecé a traballar en Santiago moitos anos e decidi montar o meu propio local, aquí onde vivo, en Sigüeiro, e a eso me dedico. E agora xa en xeral, credes que é difícil para unha persoa moza emprender, lanzarse a ese abismo, eso que nos parece tan difícil? Que credes? Eu creo que sí, sobre todo a día de hoxe a nivel económico, pola falta de recursos, pode ser complicado para a xuventude. Por aquí o teu compañeiro, que opina? Tamén penso que é bastante difícil, é un concello rural, ainda que este un pouco en crecemento, é cerca de Santiago, pero as persoas novas que teñen o atrevimento de lanzarse a crear unha empresa e traballar aquí, penso que é algo complicado. E xa por esa banda? Eu, igual que os meus compañeros, creo que é complicado, pero tamén creo que é necesario. A par que é complicado é a maneira de dedicarte ao que che gusta, traballar para ti e disfrutar da túa paixón. Ao final sacar un desexo adiante. Ti cando sintes ese desexo emprendedor, eu animo a toda a xente que o sinta a non quedarse con el dentro, a realizalo.
Bueno, Alba, eu creo que tes a admiración dos teus compañeiros por completa, por como sí. acaban de falar. E dicíanos que te animaras a emprender aquí, na túa vila, en Oroso. É complexo facelo aquí respecto a outras cidades? Sí, porque tamén ao ser un concello moito máis pequeno non había moitos locais, e tamén por eso en Santiago igual sí que había máis locais, moita máis xente que podía ir ao teu local, pero bueno, é onde vivo, entón decidí facelo aquí. Por qué? Por que decidiches apostar pola túa vila? Porque onde estou, onde vivo, quedame moito máis cerca, que ir a Santiago, e coller o coche, aparcar e todo. Bueno, tamén ten vantaxes logo, non? Claro, claro. Vos que opinades? Oroso conta con vantaxes fronte a grandes cidades de emprender? Sí, claro que conta con vantaxes. Estar preto da túa casa, da túa posible familia, se tamén atas aquí. É moito máis cercano o trato cos veciños e ca xente. E Sofía? tamén, ao ser un pobo máis pequeno, pois hai menos competencia, entón podes ter máis saída por esa parte, porque non tens tanta competencia. E xa para rematar? Sí, eu creo que sí que é un pueblo pequeno, igual que din eles, vale, pero con moitas posibilidades, porque estamos cerca de Santiago, estamos ben comunicados, hai 2 colexios, escolas infantís, eu creo que aquí hai oportunidades. Para quen queira emprender, eu creo que hai oportunidades en calquera sector. E agora que faz mención aos colexios, ti crees que no sistema educativo se fomenta ese espírito emprendedor? Cando eu iba á escola, non. Cando eu iba á escola educabante para traballar, e do que houbera, do que ti estudia nidiño, podía de mañá non romper o lombo. Para ser asalariado, Para non? ser asalariado, pero eu creo que esa mentalidade vai cambiando. Eu creo que hoxe conciencian moito máis aos nenos a estimular as cousas que lle gustan e que tiren por aí, que teñan esa vía de escape. Vos estades de acordo co voso compañeiro? Bueno, eu creo que sí que se avanzou un pouco nese aspecto, pero que sí que temos moito máis aínda que recorrer, pois para motivar aos nenos, aos adolescentes, a crear as súas propias empresas e desenvolver máis a súa mentalidade, a súa capacidade de crear e non simplemente pois, estudar para traballar para outros. Non podo estar máis de acordo. Martín? Eu estou de acordo co que dixo Miguel antes, de que o sistema educativo está feito para que estudemos e sacar unha carreira e traballar sen romperse o lombo, como dixo. Nada máis, nin a cabeza. Alba, ti que lle dirías a esta xuventude que nos está vendo, que está dubidando se emprender ou non, que lles dirías? Que si lles gusta o que fan, que emprendan, pero tamén lles diría que antes de emprender, que collan moita práctica, porque eu estuve traballando 4 anos ou así antes de meterme ao meu local e collí moita práctica, coñecín moitas cousas e todo, aforrei moito, que fai falta, e despois sí, despois que tamén co da educación eso, cando decidín facer eso non sabía por onde empezar, non sabía nada, entonces tamén poderían, pois unha asignatura, un algo, eu non sabía nada. Fomentar no sistema educativo Claro. algunha regra ou unha Sí, axuda? que facer? Se queres montar algo, que faz? Que cousas necesitas? Porque eu non sabía nada, nada de nada. Pois aí vai ese consello, que se formen e que enchen o peto tamén, que se preparen, non? Moito. Bueno, falábamos que entre nós hai unha emprendedora, pero tamén hai o membro dunha asociación daqui do Concello de Oroso. Contanos, Miguel, a ti que che aporta estar nunha asociación? Pois estar nunha asociación cultural, como estou eu, ou en calquera outra asociación, a min, personalmente, falando da miña vivencia, apórtame moitas cousas. Positivas, negativas, neutrales, o que máis me aporta é poder disfrutar con un grupo de persoas cas que me relaciono a diario e todo, dunha afición que levo desde pequeno con ela, que o meu caso é a música tradicional, música e baile. E que papel credes que teñen xa en xeral as asociacións na dinamización dunha vila, como pode ser o caso deste concello? Na miña opinión, axuda a crear tamén grupo entre os veciños, pois como dixo el, comparten unha afección, igual pois como pode ser un deporte, pois neste caso coas asociacións, pois pasan ese tempo en común e ven que hai xente que ten os mesmos problemas que eles e que non están sós. Martín? Sí, penso que tamén axuda a manter esas tradicións culturais, de música, de baile, que é poder compartir esas paixóns que ten con outros veciños do concello
e poder seguir mantendo esta nosa cultura. Socializar, conservar, algo que engadir, Alba? O mesmo? Sí. De acordo, non? Sí, sí. A min é que xa non me acordo a pregunta. Pois a pregunta era que aportan as asociacións no referido á dinamización dunha vila. Eu creo que aportan un espazo e un tempo donde compartir aficións, gustos en común, tempo e aparte que teñen unha finalidade lúdica en certa medida, as asociacións que teñen escolas, clubes deportivos, que moven nenos, pero tamén hai un montón de asociacións aquí neste concello para xente maior, hai un montón de asociacións para mulleres rurais, xente con discapacidade, xente que practica deportes, xente que fai talleres de manualidades, entonces eu creo que neso sí que estou orgulloso, vale, porque a parte da que viña a falar eu, que é o asociacionismo neste concello, de que hai unha gran variedade de asociacións para todo tipo de xente, dende nenos ata maiores, persoas con discapacidade. O asociacionismo parece que leva implícito o traballo en equipo, o colectivo. Semella que agora estamos pois moi acostumados ao individualismo da actualidade. Que aporta ese traballo en equipo para unha vila? Ese traballo en equipo que parte da base de todos remar nunha mesma dirección para conseguir algo, eu creo que aporta unión. Unión, resultados, enriquecemento para a vila. Ao final, traballar xuntos aporta realización de eventos, aporta realización de actividades na que pode participar toda a vila e da que se pode beneficiar, porque ao final un clube deportivo que traballe, ou 2 ou 3 clubes deportivos que traballen conxuntamente, xa falando de asociacións que traballan en colectivo, que faga un evento deportivo de grande formato aquí no concello, eso é beneficioso para todos. E agora que faz alusión a eso, como valorades a oferta deportiva coa que conta Oroso? Oroso que conta con unha gran oferta deportiva, con moitos clubes deportivos, que ademais de dar ese espazo para competir, chega a competir a un bo nivel en Galicia ou en España. É unha oportunidade para todos os rapaces e a xente de Oroso poder contar con todos os clubes e a oferta deportiva tamén por parte do Concello de facer un deporte aquí cerca. Porque que tipos de deportes, que instalacións tedes aquí? Eu creo que hai todo tipo de deportes, desde patinaxe, tenis de mesa, fútbol sala, creo que equitación, todo tipo de deportes para todos os gustos e para que todos os nenos e adultos teñan a oportunidade de facer o deporte que lles gusta. Facías referencia a patinaxe, tenis de mesa, entón eu tamén quero saber un pouquiño máis sobre o deporte ao que estades vinculados. Comezo por ti, Sofía. Si, eu levo desde que tiña 4 anos facendo patinaxe, primeiro no meu colexio, despois xa empecé no club de aquí de Sigüeiro, pois agora tamén, además de competir, pois dou clase aos nenos pequenos. E Martín tamén está ben vinculado a un deporte, non? Correcto. Eu xogo tenis de mesa desde os 11 anos. Comezou un pouco por afición, pero pouco a pouco vaise ganando nivel e todos queren ganar. Entón agora estamos competindo a un bon nivel en España e con bons obxectivos para a próxima tempada. E por que considerades que é necesaria unha oferta deportiva ampla nun municipio, aínda que sexa pequeno? Pois é importante manter a xente saudable e que poida facer deporte sen ter que ir a moi lonxe e manterse cerca da casa. Sofía? É importante para a saúde física, pero tamén para a saúde mental e para a forma de relacionarse dos nenos co seu entorno. Pois crea ese compañerismo tamén cos teus compañeiros e tamén un pouco de rivalidade, pero aprender a levala. E por aquí, que opinades? Non sei se practicades algún deporte, pero polo menos que haxe esa oferta deportiva, non? Eu practico natación olímpica, xa se me ve. No río, entonces. Genial, pois, como podedes ver, contamos con 2 deportistas profesionais, ademais, que mellor lugar para falar de deporte que este, que o Tambre Golf. Como podedes ver aí atrás, aquí temos outros deportistas practicando. Imos continuar. Vos credes que se debería promover máis o deporte mixto, sobre todo nas categorías xuvenís? Sí, eu creo que sí, porque así os nenos e as nenas poden ver que dá igual o teu xénero, que podes ter futuro nun deporte e que se de verdade che gusta, que
pois que seas un neno ou unha nena non hai ningún impedimento para practicalo. Sí, e ademais poder romper con esos deportes de homes ou de mulleres que están tan estereotipados, como pode ser o fútbol ou a patinaxe, e poder romper esas barreiras e que todos os deportes poidan ser mixtos e ter grandes cantidades de rapaces e de rapazas. E que opinades de que en algúns deportes haxa unha gran diferencia, sobre todo na visibilidade que se lle dá ou incluso nos salarios, dependendo do sexo? Que opinades disto? É unha pena que suceda iso, verdad, porque todos os deportes teñen grandes cousas que enseñar, e tanto mulleres como homes poden enseñarnos as mesmas cousas, e podemos ver grandes deportistas ou disfrutar do deporte da mesma maneira que bueno. Sofía, sentía, penso que non podo estar máis de acordo contigo. Tamén creo que para romper a desigualdade salarial, que é moi importante o tema do deporte como unha cultura, a visibilidade, entón deberíase fomentar máis os deportes menos visibilizados ou a parte de xénero menos visibilizada para así romper esa brecha salarial. Estades de acordo cos vosos compañeros? Porque, bueno, desto somos todos testemunhos que, dependendo do sexo, dáselle máis ou menos visibilidade. Sí. Non podo estar máis de acordo con eles. Nada máis que añadir. E credes que, bueno, vos, que sodes deportistas profesionais, que levades moitísimos anos dedicándovos a isto, credes que se valora o mesmo unha carreira deportiva que un grau ou outro estudo de nivel superior? Non, eu creo que a día de hoxe non está considerado como unha carreira dedicarte ao deporte, tamén porque según que deportes é moi difícil chegar ao nivel de poder manterte económicamente en base ás competicións. Necesitas pois irte á parte de dar clase ou montarte o propio club ou algo así para poder conseguir ese diñeiro necesario. Sí, estou de acordo que a carreira deportiva non está tan ben vista como unha carreira académica. Sempre se fala cando és pequeno de primeiros estudios e despois o deporte, e pois deberían apoiarse máis esas carreiras prometedoras desde rapaces para que poidan xurdir grandes deportistas aquí no concello. Os dous grandes exemplos, ademais que vos están dando consellos maravillosos, que sigades adiante cos vosos soños e o deporte é un deles. E xa para rematar, imos a falar da lingua. Hai non moitos meses saíron á luz unhas cifras un pouco preocupantes sobre o número de falantes. Vos que credes que se podería facer para fomentar o uso da lingua? Alba? Pois falalo nas escolas, porque o meu caso é que toda a miña familia fala galego e galega. Eu normalmente falo castelán. É iso? Di miña nai que na escola que me falaban todo en castelán. Entón, falo en galego, pero, pois como en inglés ou así, teño que pensarlo un pouco. Vamos, non fomentaron no ámbito educativo o emprego da nosa lingua. Pero despois toda a miña familia, toda, meus pais e todo, falan galego, pero eu non. Bueno, pois entón vamos a animar que tamén os profesores, os mestres e en todos os ámbitos tamén no deportivo pois se empregue a nosa lingua. Miguel, como podemos fomentar? Eu non sei concretamente, non sabería dicirche cal é a maneira correcta de fomentala, porque creo que se levan moitos anos traballando na visibilización, na implantación do galego na educación, cada vez máis. O que pasa é que isto é unha mentalidade que se arrastra desde fai uns anos, para min, o meu concepto é, así, despois se non justo o cortamos, de que houve unha época na que eu considero que falar galego era menos. A xente que empregaba o galego era menos, a xente que falaba en galego era da aldea, a xente que falaba en galego non tiña oportunidades laborales, ou por así decirlo. Entonces houve esa cultura de eu falei galego, meus pais falaron galego, meus abuelos falaron galego, vou a ter un fillo e vou a falar en castelán. E vou non educar en castelán, porque creo que é mellor. Eu creo que ese foi o gran error, e aí foi onde empezou a perderse esa transmisión oral, esa cadea de o galego inculcado familiar. Aí foi, para min, a brecha que rompeu. E ti crees que as xeracións máis novas, agora na actualidade, igual cambiamos ese chip un pouco? Sí, eu creo que sí, a día de hoxe estamos moi concienciados con eso. De feito, conozo moitísima xente que non é a maioría, vale, que a conoce eu, non o vou a generalizar, pero conozo moita xente que seus pais falaron castelán e eles decidiron falar galego. Incluso estou moi orgulloso de xente, amigos meus, que non sendo de Galicia,
tomaron o galego por lingua nativa, que o estudiaron, que o desenvolveron e que se comunican en galego día a día. Grandes exemplos para moitas Grandes persoas exemplos aquí. para moitas persoas de aquí que día a día falan en castelán. Perfecto. E por aquí, que faríades vos para fomentar a nosa lingua? Pois eu estou moi de acordo co que dixo Miguel, que co sistema educativo sempre se apoiou moito nos últimos anos o uso do galego, pero que temos estado o estereotipo de que tives un neno pequeno e casi todas as persoas maiores ou non tan maiores falan en castelán. Si quieres un caramelito, cariño, van así, quieres el caramelito, te vas a caer. Sí, sí. Decímolo un pouco de broma, pero é que Pero tal é que cual é así, tal cual. no noso día a día. Eu vexo a xente día a día porque teño un can, vou a pasear o can ao parque, vexo as abuelas cos nenos no parques, e vexo como actúan, e iso sigue sendo unha realidade a día de hoxe. Siguen actuando así, están falando entre eles en galego, e dirixense ao neno e dirixense en castelán. E iso é un error. Por todos os estereotipos que hai na sociedade, Sí, igual. van a ter un fillo igual de educado ou máis, van a ter un neto igual de educado ou máis, e que vai a ter as mesmas oportunidades. É riqueza, ao final. Se agora, ao final, o que funciona é estudiar inglés. E Sofía, ti que farías para promover o galego? Bueno, como dixeron eles, é fundamental o apoio a nivel educativo, pero tamén a nivel cultural, pois para que a xuventude vexa que non, o galego non só serve para falar nunha aula ou para estudiar temas de historia, sino tamén pois, para ver películas, series e todo tipo de contido nas redes sociais, pois porque ao fin e ao cabo a nosa tradición e a nosa cultura serve para todo. Non podo estar máis de acordo. E xa, para rematar, a última pregunta, ou, bueno, a última suxestión. Xa que temos esta ferramenta, podemos dirixir á xente que nos está vendo, que lles diríades para que non teñan medo, que empreguen a nosa lingua e que continúen con este legado? Sofía, que estábamos contigo. Pois que todo o mundo debería falar galego, ou polo menos intentalo, porque é a nosa tradición e a única forma de manter a nosa cultura durante todo o tempo. Martín? Que se animen a falalo, que todos cometemos erros, e que pouco a pouco, indo falando todos os días, ir comunicándose pois, ca xente en galego, pois podemos ir aprendendo mellor para non cometer os seus erros e falar correctamente o galego. E Alba? O mesmo. Nada que engadir, non? Nada, que te ten razón. Rematamos con Miguel logo. A min pareceme importantísimo que a xente, dunha maneira ou outra, se comunique en galego, porque é a seña de identidade nosa que temos. Ao final ti sales de Galicia, queiras ou non, por moi castellano que fales, saben de onde ves. Pero con orgullo, eh? Con orgullo. Entonces, ese acento que arrastramos falando o castelán día a día, por que non nos comunicamos en galego? En galego, en gallego, ou no que cada un queira, que ao final tampouco eu creo que hai un galego normativo, pero cada un que use o que se sinte cómodo ou que máis identifique, que eso tamén é moi importante. Temos un idioma con un montón de variedades. É o único galego mal falado o que non se fala. É o único galego mal falado o que non se fala. Pois xa está, cas túas palabras poñamos fin a este programa. Milleiros de gracias por acompañarme hoxe e a vos vémonos no vindeiro programa aquí en A Debate no Eirado. Chao.